nos escándalos de corrupción que ten habido en España, que eu lembre desde a transición, están involucrados partidos políticos, o financiamento de partidos políticos, daquele caso Flick Flock, Timesa Gamesa Can Sport, o caso Bárcenas era un caso de financiación dun partido tamén, era un caso dun tesoreiro dun partido, e isto tamén, o sea, non sería algo novo, e creo que incluso Convergencia e Unión chegou a disolverse porque quedou inhabilitada a marca, porque tuveron que cambiar o nome, porque tamén por un escándalo deste estilo, que é algo común sobre todo os grandes partidos. Iso hai que investigar como se financia grandes partidos, se transformaron en pequenas burocracias con centros de funcionarios traballando nelas, con moitos gastos, sobre todo gastos de campaña, cosas por isto, e seguramente os cartos non lles dan. Digo, senón non me explico tanta cousa. Supoño que da parte das corrupcións son das persoas, pero parte supoño que irá po partido, pero digo, sempre foi así, non digo que este caso sea, sempre foi así, ou por menos o que se ten demostrado. Digo, habrá que ver como se financian os partidos, se chegan aos fondos ou como financian. Queremos crear estas máquinas tan grandes, tan poderosas, que son pequenos estados dentro do estado, e despois, claro, o problema é como se financia eso, porque cos datos de afiliación son moi baixos, non chega. Cos datos de as subvencións públicas que teñen por votos, outras veces se vas as contas non lle chega. Simplemente, e depois, claro, se estamos un proceso continuo de elección, claro, en vez de facer unha elección toda xunta que se fixera, pois non, ahora hai eleccións en Extremadura, supoño que pondrán unha vez todo, porque se xoga non só Extremadura, se xogase despois, entón todos os partidos pondrán diñeiro ali. O problema é ver se o teñen, claro, esa é a cuestión. Eu estou convencido de que ningún dos partidos, nin o PNV, por suposto, lle vai a retirar o apoio ao goberno. Estou convencido. Eu creo que cada partido ten a estrategia ao respecto. Eu comparto no fondo o que di Roberto, pero cada partido distinto. Por exemplo, o PNV, se ve que hai unha ola de que se ve que vai un en serio, dice, non vou quedarme un solo aquí tapón apoiado, que foi o que fixo outra vez. Entón, probablemente empezará a desmarcarse cosas polo estilo. Sí, pero desmarcarse é unha cosa de deixar de apoiar os outros. Pero se ve que teñen un negocio fabuloso, un goberno collido polo pescozo. Sí, pero é que é un negocio que fan falta a todos. Como falte un, se derrumba, é como os pontes romanos, se quitas unha pieza caen todas. Pois isto é o mismo, ou están todos ou cae a ponta, porque non dá suma. Eso con un goberno normal que leva cousas ao Parlamento, con un goberno que está disposto a gobernar en unha legislatura sin aprobar un só presuposto. O vello Dawson, un profesor en teoría económica da democracia, decía, os políticos non están en política para facer políticas, fan políticas para ser políticos, claro, que é moi distinto. O que lles importa é estar no posto, é estar no fanco. Dice, mentre estou aquí no fanco hai vida, despois fora son tinieblas, fora non hai Falcon, fora no Falcon, porque ahora está na CECOP, está ali con todos os amigotes, está con Lula, está con alterna, digamos, como decía Misa, alterna con el Marqués, non decía así, alterna con seus pares, e fai declaracións grandilocuentes de salvar al mundo, e mentre tanto vai zafando, e cada día que pasa vai aguantando un diña máis, entre unha cousa e outra, entre que pasa unha cousa para a outra vai tirando, esa é a cuestión, pero que quere estar, claro, mentras que o pau vai e ben descansa o lombo, claro. Dice en Galicia, e efectivamente así, mentras que o pau vai e ben descansa o lombo. As dereitas tamén teñen súa culpa, Se non son capaces de xuntarse, tamén é culpa deles, porque as esquerdas, cando fan falta, xuntan independentistas, españolistas, todo ali e fan. Se as dereitas non son capaces de falar, é un problema de interlocución, e ese problema hai que empezar a tratar, porque é un sistema de vetos múltiples que non te pode meter a ti, que con que non vou, con este... Vale. Bueno, sí, pero eso ten que ver tamén... Que xa sei que é máis complicado. No, pero eso ten que ver, déixame que te corte solo un minuto, ten que ver tamén con unha cousa que se chaman os principios morais. Sí. Porque claro, isto Vox dice un non pacto cos nacionalistas, os nacionalistas non pactan con vos. Pues son vetos. Sí, son vetos, pero claro, se cadra hai unha base de principio moral que é o que do que carece quen dice, con quen hai que pactar? Con Bildu, claro, con Bildu, moral, con os independentistas, cos independentistas. Se é o principio moral maior que o benestar do país, ou que sea así, ustedes que chegar a algún tipo de acordo. Estou dicindo, se sabedes que a mí eu estou encantado con hai orzamentos, estou feliz, ao gallo aguantar os 4 anos así, porque é máis, estou doblemente agradecido precisamente porque non veñen os fondos europeos. Porque os fondos europeos van a implicar unhas reformas que a xente non está vendo, están implicando subidas do gasóleo, subidas de cosas, serán subidas moi populares, incluso no seu momento chegouse a condicionar a subida a poñer portaxes nas autovías ou as sendas verdes e cosas por exemplo, que probablemente se facemos un análisis de coste eficacia será que a lei nova vai facer máis daño cos 20.000 millóns de euros que che van a dar. A 20.000 millóns de euros nun orzamento de 300 e pico mil
tampouco te quita de pobre. Quero decir, non... Bueno, 20.000 millóns de euros son moitos cartos, pero, claro, sí, pero, son moitos cual é cartos. o daño que fan esas normas que van a traer esos daños? Porque a xente pensa que, que bien 20.000 millóns para cambio de que? O sea, a cambio de arruinar os camioneiros, a cambio de arruinar a un montón de sectores productivos, a seguramente moitos sectores agrarios, sí, pero 20.000 millóns. Ese é o problema de chantaxe da Unión Europea. Sempre está 12.000 millóns, o goberno colle 1.000 millóns e aproba todo tipo de infames. Recoñecerásme que as alegrías nas que estamos, as alegrías económicas nas que estamos, teñen moito que ver ca chegada de miles de millóns da Unión Sí, Europea. pero non só eso, é que non hai política, o sea, non fan daño. E por tanto deixan os empresarios facer, non hai leis novas, eso decía un empresario meu outro día. Antes tiña 2 persoas contratadas só para ler o BOE todos os días. Ora non hai leis novas, non teño que andar todos os días a cambiar a empresa e a renovar cousas, a adaptar desto, meter planes de esto, planes de lo outro, de equidad, planes de no, estamos traballando, nos metemos, e además sabemos que nunha temporada non se poden meter con nós. O sea, non van cambiar a norma. Si hai protestas, porque tamén na prensa independentista catalana, porque gusta ler estas cousas, teño os seus vicios de política. Claro, cada un ten os seus vicios. Como me gusta analizar, me gusta tamén ler o que dicen os outros. Outros chamanlle botifler, chamanlle de todo, están dicindo que al final efectivamente palabras, sí, gestos, sí, cosas por el estilo. Yeah. Decir, sí, bueno, de ellos acercarías descafeinadas por detrás. Bueno. Sí, pero con una sociedad mixta que la mayoría la tenga el Estado. Bueno. Empezar todas cosas que sí que son. Lo que pasa es que os outros están tan desesperados que tienen que aceptar calquera cousa como un grande logro. Porque Junts, o que decías, non ten salida. Es que non, por un lado ou por outro. Si sigue apoyando o goberno español está perdido porque a alianza vai chamar vendido, eres España, tal. E se quita, non consigue nada que lle din, porque, repito, sí que lle deron indulto, pero Puigdemont deulle indulto porque non podía dar. O sea, o truco de Pedro é que promete cousas como che prometo que che dou o puente de Rande ou que che dou a Catedral de Santiago. No, sí. Os indultos daos ao goberno e a lei aprobou no goberno. A lei de amnistía aprobou no goberno. Pero non está aquí, que está fora. Pero eso polos xuíces, non porque o goberno, porque o goberno pode facer o que pode facer por fortuna. Por eso, pode unha lei que non podía dar. Condiciona porque os españois non queren. Eles son 7 escaños. Además, unha cosa que me irrita moito de ellos, no, es que ahora non vamos a aprobar ninguna lei, se non quere PP ou se non quere Vox, porque que eres ti para decir que non aprobas unha lei? Que decir, non é, parece que está dando por sentado que PP e Vox van facer o que les mandan e farán o que lles conveña. É moi probable que teñes razón, pero non é o que convén. Sei que lles deu algo de cartos. Pacos Castilla. Pois eu digo que Junts está perdido. Todo o que está conseguindo, que pode ser cartos, como se conseguía en tempos de Pujol ou como se conseguían en tempos de outros presidentes como en Cataluña. Pero é unha negociación, pois, precisamente porque teñen forza política, pero non nada novo. O sea, nada novo, pero además son cartos ainda por riba para que os gaste teu rival contra ti, ainda por riba.